das nosas líneas políticas estratégicas, non? Que centraré en tres grandes bloques, dos que daré conta a nivel xeral, o bloque de igualdade, o bloque de xustiza e o bloque de servicios de interés xeral, sociedade civil e cooperación. Sensibilización escolar en diversos frontes, pero unha delas da sensibilización en relación á colectividade LGTBI, que entendemos que non solamente non se está atacando correctamente, sino que está sufrindo un retroceso a nivel tanto formativo como de sensibilización, e, polo tanto, creemos que era necesario levar a cabo unha sensibilización cunha campaña específica e, polo tanto, a adaptación dunha partida orzamentaria neste sentido. Con relación a un programa de autoemprego para as mulleres, dotado con 1.100.000 euros, entendendo que as partidas que neste sentido destinadas nos orzamentos son claramente non insuficientes, sino que non teñen esta orientación específica. Despois falarei de outras partidas que xa existen, pero que consideramos necesario incrementar, pero sí que é necesario, entendémonos, un plan de autoemprego femenino que ten que estar dotado orzamentariamente para que, evidentemente, poda dar os seus frutos. En segundo lugar, dúas medidas que van relacionadas co ámbito do medio rural, co cal serven de igual maneira a un principio de transversalidade con relación a un rural vivo, a recuperación de recursos para o medio rural e ao mesmo tempo en sentido de igualdade. A primeira delas, o acceso das mulleres á cotitularidade de explotacións agrarias, algo que, cando se promulgou a lei que iba orientada a isto, fracasou en relación ao número de persoas que accederon, de mulleres que accederon a esta situación, precisamente pola falta de dotación orzamentaria, tanto ahora de desenvolvemento administrativo como de desenvolvemento dos recursos que permitiren acceder a isto. Por lo tanto, consideramos que era necesario dotalo adecuadamente, por eso recollemos 100.000 euros para esa partida. E, en segundo lugar, do fomento do cooperativismo femenino no medio rural. Entendemos que aí cumplimos a nivel de transversalidade e que debía ser atendido por iso por parte do grupo mayoritario tres cuestións concretas. En primer lugar, unha forma de traballo de non explotación, por definición, que é o traballo cooperativo, onde todas as mulleres, que é o segundo dos vectores, non? Que están implicadas, levan a cabo unha forma de desenvolvemento do seu traballo absolutamente contrario á explotación do home polo home, da muller pola muller neste caso, e en terceiro lugar, con relación ao entorno do medio rural. Nos entendíamos que é fundamental que para fixar poboación e, polo tanto, para inverter unha situación de devalo non solamente demográfico, senón de devalo tamén do medio rural, haxa políticas transversais que atendan, na medida do posible, a cubrir varios dos seus objetivos, non? Para nós, o objetivo de igualdade é un deles, o traballo cooperativo é outro deles, e, finalmente, o traballo no medio rural. Despois, dentro do ámbito de igualdade, tal como en Marea ten perfilado en múltiples ocasións, entendemos que o tema da violencia de xénero como manifestación extrema de desigualdade debe ter unha atención específica. Por iso, dando por boa a existencia de varios programas propostos polo grupo mayoritario, nos entendemos que é necesario incrementar as partidas en varias delas. Tendo en conta a escaseza de recursos, centrémonos en tres moi concretamente. En primer lugar, a sensibilización en materia de igualdade e prevención da violencia de xénero, os que destinamos 128.000 euros adicionais. En segundo lugar, a acción integral contra a violencia de xénero, onde destinamos máis de 200.000 euros. Non é entendido que sempre manifestamos que a aprobación de leis que non vayan acompañados dunha memoria económica e nun desenvolvemento concreto dos programas aos que as leis se din de remitir dá lugar a que esas normas non teñan efecto, polo tanto a programación dunha igualdade formal non vai acompañada dunha igualdade material porque non hai un esforzo en investimento que priorice precisamente esa acción pública. E, en terceiro lugar, a inserción laboral das mulleres víctimas de violencia de xénero, porque tal como é un lugar común afirmado e reconhecido por todas as forzas políticas, desde logo a liberdade económica é un presuposto para o resto de liberdades, e neste caso tamén das mulleres.